de la vez encolla o barco, o encolla una canoa, una chalana, o un avión, de esos que no funcionan nunca. Y a ver si su trabuco o otra vez es un planiano, o también mi calza o un misil, y entonces se van a estar de la y ese pe de estampa, e vou decirlo de vez, porque isto non estaba previsto e estou consumindo o meu tempo que non vos quero fartar e estaredes aí de pé moito tempo. Decía, érguete la cazán, o paxaro da morte está en riba de ti, como en Irlanda, érguete e anda. Pois eso que está a facer neste momento Urba Sur de Lugo en folga, ergarse e andar e en folga, ainda que logo veña a represión, nos metan na cadea por exercer os delitos constitucionais de manifestación de folga. Mentras, os grandes depredadores andan ceibos por aí e encarcelan os vicios dos procesos. Estado de Dereito e a Constitución, Estado Social de Dereito, Estado de Darwinismo Social de Dereitas. A ver si cambia a Constitución nese punto e entón estaremos de acordo, pero non será a nosa, que sexa pa eles. E eu, hoxe, disculpade porque non quero botarvos unha arenga. Ainda que nunca cumplo o que falo. Afortunadamente. Quero facer unha reflexión. Estamos en guerra, hai que reflexionar. Lembrades, os resentidos. Siniestro total. Aquela erupción de liberdade de expresión. Con aquela mesma frase que utilizara nun meeting do BNG, cando o BNG era alguén. No pabellón das travesas ateigado de 5, 6, 7 mil persoas. E mirade, si xa tiña premonición de como pasa a miña edade, de como estou a queimar os derradeiros cartuchos da miña enerxía, e por desgracia, además, non son de dinamita, que só son de pólvora. E dixen aquelo, yo, cuánta puta e yo tan viejo. Imaginade vos agora. E o da puta digo porque son señoras moi honorables comparadas coas individuas da sección femenina rediviva que están no Parlamento do Grupo Popular. É hoxe o Día da Patria. Como xa dixeron os mozos e as mozas que nos precederon a Martiño e a min, moi, é o día da afirmación da identidade nacional do povo galego. E compre facer unha pequena reflexión sobre isto. Non é a reivindicación da nosa identidade nacional, é a afirmación de que somos un povo e unha nación, e polo tanto un acto nun proceso de autodeterminación que vai adiante, aínda que nos neguen o dereito, porque unha cousa é o dereito da autodeterminación, outra cousa é que se convoten ou non referendos ou plebiscitos, e outra cousa é que a autodeterminación é un proceso cando a cidadanía en cabeza e se ponga en marcha, e como en Irlanda, érguete e anda, e acabaremos logrando o mesmo que os irlandeses, e naturalmente en clave de esquerda. Galiza é unha nación, e podemos decir que foi sempre unha nación, porque dende o máis remoto da historia Galicia foi xa unha comunidade de orixe, como diría o Tobauer, o marxista, o austromarxista, que mellor definiu o que era o Contidos, non a realidade nacional, como comunidade, non como territorio. Territorio a base dun Estado, nunca a base dunha nación. Os saharauis que non teñen territorio son unha nación, aínda que non teñen o seu territorio. Os negros americanos son unha nación dentro dos Estados Unidos de Norteamérica, como dixo Michel Lobey. Unha comunidade de orixe, a Galicia, que chamaron os romanos cando chegaron, hai máis de 2000 anos. Xa se chamaba Galicia, xa éramos os galegos. E ademais, unha comunidade de cultura, a cultura castrexa, dende a edade do bronce e coa edade do ferro, dende 1500 anos antes de Cristo,
xa existía e xa deseñaba a estrutura básica deste país. Neste país, ben sabedes, supoño, todos e todas, cando a cristianización puxeron as parroquias onde había castros, o catálogo dos castros registrados en Galicia coincide aproximadamente coas 2000 parroquias que existen hoxe aínda en Galicia. Éramos unha comunidade de cultura e unha comunidade de origen antes de que se falase de España, de Hispania, da terra dos coellos, ni nada polo estilo. Somos unha nación dende moito antes de que existise incluso o concepto de nación. Mais, non para non esquecer, vou mirar o negócio, por si acaso, ainda que non o vexa ben, compre non esquecer que como realidade política, dende o triunfo dos modernos contra os antigos, dende 1789, por lo tanto, a Revolución Francesa, cando a Ilustración, as luces, a liberdade, a igualdade e a fraternidade triunfaron sobre o despotismo, as teocracias, as autocracias, os mesianismos, cando emanciparon os cidadáns e foron cidadáns e deixaron de ser súbditos, cando lograron eso que agora nos queren volver a reconducir para convertirnos en súbditos de antes de 1789, dende ese momento en diante, como realidade política, a nación galega, como calquer nación, é a cidadanía galega toda e en toda a súa diversidade interna. Por lo tanto, a nación galega é a cidadanía toda, somos a cidadanía toda, e non só unha élite ilustrada ou dirigente, nen só os segmentos da cidadanía que teñen, expresan e exercen a conciencia política da súa identidade nacional. Eu son marxista, e non de boquilla. Tampouco son un marxista dogmático. Ser dogmático é antítese de ser marxista. E nunca esquecerei que unha das graves eivas que está a sufrir o pensamento da esquerda política, non dos pensamentos dos pensadores da esquerda, nese proceso de desarme ideolóxico, se falou tanto que sempre dixen que era desarme ideolóxico da esquerda política, pero non da esquerda social, nin dos núcleos dos pensamentos dos intelectuais, dos ilustrados da esquerda. Esa esquerda botou o lixo ou meteu nunha gaveta e pechou con sete chaves a teoría da alienación. E non se pode comprender o que está a acontecer no Estado español neste momento e en Galiza sin recuperarmos a teoría da alienación. E a xente alienada, cando é alienada de clase, cando un obreiro vota ao mamarracho do PP, al señor dos sinillos, ou votan para a Unión Europea, aos que están vinculizando as políticas de saqueo da chamada troika, non é unha atracción, é un fenómeno da alienación. Confunden os seus intereses con o seu inimigo que lle lo vende, con narcótico, con estupefaciente. Aquelo que decía Castelao: eu non teño vocación de estupefaciente. Nós tampouco temos vocación de combater a alienación, de desalienar. E tamén hai un feito de colonización, porque somos unha colonia, Euskal Herria non unha colonia do Estado español. Se cadra, Euskadi Norte é de algún xeito unha colonia interna do Estado francés. Cataluña non é unha colonia do Estado español, son nacións suprimidas. Nós somos unha colonia interior e está ben á vista. E por eso aquí envían os Missi Dominici como o Imperio Carolingio para utilizar as institucións do autogoverno para saquear e exterminar o país. Xa non temos en San Caetano nin na maioría de chimpancés que están nos escanos do PP no Parlamento de Galiza, que aplauden como os chimpancés cando un deles di unha barbaridade. E logo o presidente Amaya en nós cando decimos unha cousa asisada ou unha verdade como puños. Xa non son unha brigada de demolicións, ni siquiera de demolicións, limpeza étnica, por lo tanto, etnocidio y ecocidio.